todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Javier Vázquez Nodal, director territorial de Presidencia, Xustiza e Deportes de Lugo. Moi bons días, Javier. Bos días a todos e a todas. Bueno, primeiramente, na Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Moitas grazas. Eu, en primeiro lugar, o que teño que destacar é esta perfecta organización que tedes por parte da propia Federación e destacar o éxito rotundo desta xornada, non? E tamén, lóxicamente, agradecer a colaboración institucional por parte do Concello de Chantada que tamén posibilita e facilita que este acto se poda levar a cabo. Sen dúbida, para nós é todo un honor que este primeiro campeonato do ano 2025 se realice aquí en Chantada, xa que sempre nos sentimos moi ben acollidos neste concello. Sí, este concello certamente caracterízase por potenciar tamén as actividades deportivas. De feito, esta é a terceira edición que se está levando a cabo aquí en Chantada, o que pon de manifesto que as anteriores edicións foron un éxito. Totalmente. En Chantada sempre se desenvolven os campeonatos dunha maneira moi favorable. Así que, bueno, gustaríanos tamén saber cal é a súa percepción sobre o desenvolvemento durante a xornada de hoxe deste campeonato. Bueno, estou observando que hai moita afición, hai moitas persoas que están aficionadas ao karate, o que pone de manifesto que na xornada de hoxe son casi 500 persoas as que van a participar ao longo do día, o que pone de manifesto que o karate é un deporte que ten moito éxito aquí na nosa comunidade autónoma. Evidentemente, en Chantada temos unha gran afición polo karate. Bueno, Javier, gustaríanos saber tamén cal é a súa opinión sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca. Certamente o karate é un deporte que fomenta, que potencia os valores. É unha actividade deportiva que, ademais de que conta con moitas persoas que, lóxicamente, están participando non solamente na xornada de hoxe, senón no seu día a día, pon de manifesto que, certamente, as persoas que fan este deporte pretenden, lóxicamente, tamén facer unha labor de socialización e permite tamén acrecentar, por así dicirlo, esos valores persoais. Penso que é unha disciplina deportiva que debe practicar todo o mundo. Eu mesmo estou tomando moi boa nota para poder facelo no futuro. Totalmente, Javier, nos encantados de que te unas a este deporte, non tan bonito de terte na nosa federación, pois bueno, ademais de como figura política, como un deportista máis. Certamente, a actividade deportiva é fundamental, é unha forma, lóxicamente, como dixen fai un instante, de poder socializarnos, pero tamén, lóxicamente, ten unha influencia no noso estado físico e mental. E certamente, despois do COVID, hai moita xente que estaba comentando co presidente da Federación que está iniciando a actividade deportiva, é un dos deportes de gran éxito e de gran acollida, sin lugar a dúbidas, é o karate. Pois totalmente, Javier. E, bueno, xa por outra parte, gustaríanos saber, referiéndonos máis un pouquiño ao seu ámbito profesional, que medidas e técnicas ten como objetivo para mellorar a cualidade dos servizos públicos de aquí de Lugo? En primeiro lugar, o que quero comentar é que na Consellería de Presidencia é unha consellería moi amplia, aglutínase en diferentes áreas, unha delas, lóxicamente, é o deporte, pero tamén hai outras áreas como son tamén o rexistro das asociacións veciñais, temos tamén mobilidade, temos tamén emerxencias. Por lo tanto, o que se trata certamente é de poder coordinar, organizar estas diferentes áreas para poder traballar dunha forma eficiente e eficaz e, lóxicamente, dirixida a ofrecer o mellor servizo posible por parte da Xunta de Galicia. Pois nada, Javier, moitísimas grazas.